Boas tardes. Boas tardes a todas as xentes que xa chegaron aquí a escoitar o trebón. O trebón pode ser unha descarga de raios, de centellas, lóstregos. O fundamental é que Adri, de Sauro Books, mais o Cucha, van expoñernos a súa arte cos retroproxectores dos anos 70 nunha especie de jam de pintura e música. O especial desta arte audiovisual, audios visuais. O especial é que non é unha pintura fixa colgada, un cadro colgado cun marco, como podemos ver aquí, por certo, o primeiro, dar as grazas a Marita e Xosé por cedernos este espazo para montar este tinglao maravilloso que esperamos que podades disfrutar. Grazas, Marita, grazas, Xosé. Un aplauso para a Galería Dodo Dada. Galería Dodo ven a conto, do, re, mi, fa, sol, do, do, da, do, da, da. Hoxe xuntámonos como colectivo os Lobos das Urdes, Wolves of Urds, para que non entenda, pois somos os lobos dos brezos, sería en castelán, mais os Wind Words Noise, vento, palabras e ruidos. Temos a dous grandes poetas con nós, Óscar Eu Que Sei, un aplauso a Óscar Eu Que Sei, Alfonso Rodríguez, colaboracións especiais como as de Xema, ao saxofón. Temos tamén a Gala Rodríguez na electrónica. Estamos por nois que son Josecho Arrei e máis Alfonso, xunto con Adri. Estamos as Lobas das Urces, que somos Juan, Rosewood, Borja Rosewood, eu, Tatiana Bello. Esperamos que vos guste mogollón o asunto. E comenzamos xa con esta descarga. Unha cousa, temos preparado unha actividade para que o público poda participar. Eu mesma dinamizarei o asunto. Consiste no seguinte: entregarei unhas tarxetas, uns papeis, entregaremos uns papeis, vale? Conforme o que vos diga o papel. Logo vai haber un cambio de papeis que marcarei coa letra C. É dicir, entregareivos un papel e teréis que compartilo con outro, cambialo, trocalo, para improvisar con nós, vale? Sabedes, vale? Xa saberéis o que tendes que facer porque no papel o porá. Moitas grazas, un aplauso a todos vos. Lume no ceo, e as mulleres choran, os nenos choran, e os homes sangran, sangran cara dentro. Hai mulleres que tamén sangran. Por desgraza, algúns nenos sangran tamén. Algúns homes choran. Lume no ceo, adréntome no bosque, Non sen antes mexar na cuneta. Preparo o meu berce, apouséntome nel, esperando que as chamas me devoren. Sángrame o pelo, sángrame as uñas, e un coro de seres humanos chora. Mistos nas mans, fume afogando, orgasmo final, lume no ceo. Eu oín grilos e grilas na noite e percibín o perigo. Ela omitiuno, mais sabe del. Cans e gatos nas sombras, morte sen cal viva, cal morta, cales mortas, moitas, nin unha máis. É un eslogan, oi o tren e os estereopatíns, os pasos no milleiral, dun día que non é venres 13, o terror que non merece ninguén. Por moito que a lúa medre, deberíamos cortar uñas, limar cairos e ficcionarnos para sempre. Non esparrexar sementes nin seme con violencia e dor. Estaba sentado na noite, sen cigarro, apagado, e escoitei escates na madrugada. Unha nota musical atopou a cantiga, introduciuse no instrumento e provocou o tormento, estragou o himno nacional. Unha nota terrorista acabou na cadea xunto co resto de notas por ser en torno dela. A partir de entón xa non existe a música e os vendedores de partituras están todos fichados, ademais de ilegalizados. O himno nacional son agora 10 minutos de silencio. Nos estados democráticos prohibiuse asubiar. Oda a Francisco Franco Vaamonde. Ou, non te coñecín, nin te padecín, pero coñezo a túa estirpe semente de raquitismo e paludismo, que se estira como pel flexible sendo esparxada pola ancha Castela e demais provincias das Hispanias. Aínda pódoche respirar en bares e discotecas, parlamentos e parcelas. Se levantaras a cabeza, aínda poderías sorrir con ese medio sorriso denominado fascismo simpático, e alzarías a man para berrar gol en calquera estadio de segunda división. Dende a tribuna ata marcador e grada de fondo, a preferenza da túa herdanza segue ser idea feito. Nas comisarías e nos despachos, os brazos tatuados, o sangue vermello da túa grande, libre nación continúa a recender ranciamente para as plataformas digitais. De cara ao remundo interior contra o sexo. Sexamos, unidos pola pel, reptemos, choremos cebolas, de chuva e de risa, de líquidos varios, cara ao firmamento, bebamos brebaxes, dentro e fora, arriba e abaixo, facéndonos dano así como a quen. Nós vivimos no medio dunha estación de onde saen e entran moitísimos trens, con direccións de todo tipo. Nós casi nunca collemos un. Permanecemos no noso barco que non está á deriva non naufraga, que incriblemente flota malas vías de auga. Camiño pola pedra anterga, no chan mollado que escorrega, sigo camiñando como case todos, os que non teñen pedras antergas, nin chan mollados, nin camiños, nin escorregan, non seguen, permanecen aillados en arrecifes de inxustiza. Anoiteceu, de tolemia a eternidade. As portas graznaban ao limiar. E no corredor do instituto luces incandescentes e un mozo camiñando fóra do seu corpo. Ocorreu na luz. Parecíalle que todos estaban tolos. El camiñaba a morte porque amaba a vida. Eu lembro. Agardaba o seu máis próximo renacer. E os seus ollos podían seguir fixos nun obxecto da habitación, irreductibles como dous anacos de baleiro, como o abismo que conteñen os muros dos edificios, os paxaros e todo home que acaba por renderse ao ruído das rúas. Aceptarei as luces amarelas do sol, no prado do vento, aceptarei escoitar as ramas das árbores, onde lles darei fala á súa forma. Aceptarei todo, e aceptarei no eu, que vivo no peor dos infernos. Díxose o mozo cando unha vez comentáronlle que nas noticias anunciaran que un fillo matou, torou e comeu o corpo da súa nai. Podendo ver entón que esa nai era a súa, que ese fillo era el, os símbolos da imaxinación e da realidade uníanse por un fío de luz terrible. Non puiden deixar de vernos comendo a nosa nai, pero eu distíngome. Eu non coñezo a familia máis que ser tragado por ela. Eu son puro, miserable, son as estradas onde a paisaxe é un accidente. Son este ceo líquido ou cartón pintado de azuis nos portelos do coche. É como me presinto, pasando xa preto do manicomio, vendo como o riso dos nenos que xogan no parque infecta dos enfermos. Xa me vexo nacer nel. En calquera. Pois cando xa non sei que é o que me sostén, lentamente penso nunha morte rápida. Eu, que. Non trato de masturbar a morte coa palabra, nunca se trata diso, mais se a miña voz é esa, débollo ao sistema. Noutro lugar, soamente imaxinable, quizáis precisaría da flor que neste mundo non ten cabida nin ao carón do meu poema. Mais direi que minto, pois o que non quero dicir agora é que se morro será decididamente. Direi que foder é para tornar saloucando abismos de angustia e esperma, e que para rir se precisa antes dunha gran vontade, sempre fóra de toda máscara. E aínda me pregunto pola felicidade. Palabra tan estraña, alberga distancias que poderían ser propias nun min mesmo recoñecido, mais observo a miña transparencia. Se aínda eu fose capaz de lembrar e de lembrarme de non encher todas as tumbas que me preceden. Se aínda tivese sentido dicir a un instantes de luz todo iso que eu debería ser a cada momento. Benvidos ao campo de exterminio. Á súa dereita poden contemplar as enormes naves, onde serán encadrados e sometidos a todo tipo de vexacións e torturas. No centro, por ese carreiro, poderán transitar coas cadeas nos pés, facendo xirar a noria infinitamente. Ollen para atrás, porque por onde viñeron e de onde viñeron xa non voltarán. A cúpula gris tapa o ceo, e á esquerda están as cámaras onde se suministrará oxíxeno e gas a partes iguais para que poidan aturar o tempo conveniente, mentras van construíndo a súa destrucción. Finalmente observen os sumidoiros por onde serán evacuados a unha especie de simulacro de inferno. Agardamos que a súa estancia sexa do máis satisfactoria e que disfruten, ou non tanto, do espectáculo desta grande atracción. Contra as vangardas, contra as orellas. Fumar pode matar, se non toses ou corres. Rápido ata onde che leven as pernas, guiadas pola inconsciencia. Ti podes morrer se non cantas azul. Podes caer na vía de tren que aquel día tomaras a sopa. En decembro vai frío. Contra as vangardas, contra as orellas, contra a parede, brazos en cruz. Vivía nun lugar chamado Negro, planeta de espesura sen fin, roubando cachos metalizados ás sombras dos borrachos. Alcancei a totalidade da miseria no abismo de nunca xamais. Era que era era, era que a era era, a era que era, era que éramos ou non éramos parte da era que era que éramos cando era, era que non éramos cando era, ou cando non era, na era que era, éramos ou non éramos na era que era, era que era a era da comunicación. Hai tanta luz que non podemos ver, tantos alimentos que non hai ganas de comer, tantas cores resplandecentes que pechamos os ollos. Hai tanta música nos nosos petos e armarios que se transforma nun ruido insoportable e comezamos a odiar as cantigas e as ortigas. Hai tanto peixe nas lonxas que apodrece, tanta ilusión de todos os días que xa non queremos ir a Disneylandia. Tanto refresco, tanto xeado que nos estamos abrasando. Existen tantas expectativas que nos estamos durmindo, a golpes de tantos tranquilizantes que temos os nervios fóra de situación. Por tanto infinito Nadal sen neve nin xeo. Hai tantas viaxes cotiás e lonxevas que desexamos non saír de casa. Mirando polas ventás os avións que suben ao ceo. Hai tanto cancro, tanta primavera, que estamos ateados de alerxias e quimioterapia. Hai tanta saudade, tanta boa vontade, vayamos raudos ao centro comercial a botala para fóra. Hai tantas ofertas e tanta abundancia que non podemos seguir unha liña nin un réxime. Tanta data de caducidade que non damos abasto. Hai tanto donde elexir que non nos decidimos que cervexa tomar no bar. Hai tantas guerras no mundo que non sabemos a que canle pasar, onde boten anuncios para poder protestar pola publicidade que inunda este mundo global. Hai tanta luz que non podemos ver, hai tanta luz que non podemos mirar. Cando o torto paxaro que só agarda e canta estea vivo, nos arrabaldes da razón, cando as alleas larvas que se anuncian no tempo, fagan do aire un incendio, quen entón non saberá que está destinado para fundirse nos mares dunha insaciable sede de final? O elixido está na súa permanencia da dor, que se afía sempre dentro da súa ferida, que se arrastra, como o vento se arrastra a sí mesmo, agardando na incertidume dos pasillos orfantes da vida, a que está por sempre condenado a salvar. Comprendédeme, só no irreversible. Neste punto á marxe, onde toda cousa é allea. Eu espín o corpo ata este cadáver sen nome. En calquera fin, lembrádeme, alén do que se sofre. Alén do que se sofre. Entendo desta derrota. É calculada. Sabíao dende o día que correu. Foi ofrecida, dada, pola antiga extenuación da psicose e os seus residuos. Unha súbita e irreversible eternidade onde cada día atopo todo o que nunca puiden chegar a ser. Lamentarse da acción que por sempre illou a vida. O corpo extraído do ácido lisérxico. Chorar xa sen mágoa e durante anos creer profundamente na certeza de que só sei a condición ridícula dun erro. Mamá, unha lenta praga de anunciacións, retumban ecos afastados, ruidos da memoria. Mais sempre será a última porta. Querería dicirme nunha pedra, na súa luz baleira, ao vaivén dunha cabeza colgando do aire, quixera explicarme. Sei que non hai nada. É onde habito, berros dunha pel allea, escintileos dunha luz negra. Flores que amontonadas como a cadáveres se arquean até comer as súas raíces por temor a que súa beleza acabe. Unha vida que coa única voz dun berro pide o seu último silencio. No pabillón psiquiátrico as cabezas pesan. Os ollos están moi espertos ou moi dormidos. Tremen as mans dalgúns e as almas doutros. Os paseos cara ningures son interminables. E ollo así para a fiestra de si sento contaminación, xa que todo está impregnado de desinfección, tamén de babas, soños, pastillas, risas e chantos. Están alí agardando por un cigarro. Están alí agardando se cambiará algo. Placebos de xogos, placebos de charlas, placebos. Supostamente mediciñais, comida esgalla, para saciar as ansias dos cerebros dominados pola química, 70.000 teorías sobre os universos, consellos familiares ou as familias, quen as ten, ingresos e fuxidas cara ao pabillón máis grande, trebóns, pesadelos, correas e coellos, televisión con excipientes en doses de mil milinoxos, reunións de bata brancas moi progresistas e moi almorzados, dados de volta, escapando cara fora, terminoloxías hereditarias e xenética de morro, institucións públicas e privadas de auga fría, de novo milenio, de vellas mentiras, campos de fútbol, campos de batalla, barrios de pobres, pobres barridos, campos de refuxiados, bombas nos refuxios, estanterías pragadas de libros, frigoríficos cheos de comida, diñeiro saudable de por vida, herdanzas de outros tempos, de todos os tempos, non pasean polo barrio, levitan nas alturas da fanfarronería progresista do avance europeo, globalizando a loucura, contrastando con excitación e represión a par, desemprego, traballo liso, instigando competencia, por 3 céntimos de fel e gol, pechando abrindo gaiolas, colmeas e reservas. A demencia sabedes ben onde está. Busco, busco, busco a cegueira. Busco, busco, busco a senreira. Busco, busco, busco a dormideira. Busco e rebusco a maneira. A primeira loita é a da respiración. O 9 tamén é unha espiral. Rebordarme ata apagar os ollos que incendian a miña mente. Romperon o camiño, pero aínda camiñamos. Corren os coches combustibles, nenos combustibles, miña cabeza combustible, cartos combustibles, terra combustible, todo combustible, ata conquerir o inferno combustible supremo. Un home, unha ferida, unha muller, unha ferida, perpetuas, perpetuamente ligadas, as feridas, nos seus corpos, nas súas mentes, naceron neste mundo, algo máxico uniunos, a dor perpetua, tronco inamovible, alzándose os dous sobre a mesma base. Tiraba pétalos polas fiestras rememorando a Lorca. Estaba subido ao Parra e descubrira o secreto da Coca-Cola, o meu inimigo en fronte despois do río. Lograron entrar nos nosos cerebros, alma e corazóns, ata facer artificiais os nosos sentimentos. Ollares de reollo entre seres que amaban, que se amaban, e a cizaña intelixente que se adentra nos nosos pensamentos, é a rañeira que nos ten atrapados, que crea enfermidade, rancor e medo. Imprescindible recoñecela, recoñecer que se adentrou e se adentra ata facer artificiais os nosos sentimentos. Cavo no cerebro e atopo ferida sen cura. As paredes brancas son o fondo das miñas letras, onde escribo soños e resurreccións. Desafino, tanto que rompo o aire. Introdúcome no rachado e torbellino de min ascendo e descendo a foxas e ceos, luz e escuridade, partindo en dous o meu corpo que non é oblea. Preparados para a guerra paz, débiles fortificados nas contradiccións, desfavorecidos polo privilexio da marxinación e sobagados polo dominador e sen dominio, inconscientes pola cultura de masas da ignorancia, ignorantes do tecido industrial e neuronal, quebrados de cabeza, doutrinas e sen fe, protosuicidas con olleiras de desesperación, adiante e atrás, como os cangarexos humanos, tramados pola tratasería e seguridade, rodade polos acantilados, tirade pedras aos avións, a molares incisivos dos descuartizadores de Mos, terirradiar nubes de misericordia nos sumidoiros, infames retrógrados con apósitos no peito, desangradas folarpas e relambedas paredes, subidos fallados, baixade aos sotos, dormide máis de 24 horas, rezade se vos comprace, espirrade polo mesmo, ateigarvos de virus ou non o fagades, mostrade a determinación de non mostrar nada, non fixades as vosas doenzas, sudade polas arterias e as orellas, para que poidan ver, ou non, o voso terrorismo, e cando ascendades á loucura, non vos esquezades de baixar, esperamos esperando no remanso da normalidade millóns de condóns de zapatos recambiables. Toco teu pulso en silencio, trema a miña gorxa, pola que sae unha cantiga, temerosa. Co gordo, micoloxía da convivencia, en salsa líbedo, con mostaza áceda de silence. Bomba racimo, uvas á medianoite, da boa sorte de ingresar en urxencias ás 12:20, atoado de milagre gracias ao ano novo. Camiñaba a pasos axigantados. Iso lle parecía, sen decatarse, que era a súa sombra. Dona Bolboreta calceta a fráxil liberdade de xuntar as as e aplaudir. bolsa de dividendos tivo un escape de ozono. Revestírona de petróleo. Anda cargada de guerras, multiplicando sumandos, restando a poubos, clausurando vidas, cheirando a morte. Que tontería, miña vida, que tontería, o solpor, se despois hai día. Dáme unha pedra, dime que me aguante, e tírame á auga, socórreme e móllate, faime boca a boca, aletea, descorcha o champán, emborráchame, emborráchate, xoguemos aos dardos, pinchémonos, só porque sí, na aurora ergámonos e busquemos a resaca que nos corresponde. A ira tecnoilóxica. Síntome tan só hoxe escoitando a ovella vasca que nunca imaxinara recibir con alegría o spam na caixa do correo. Sube polas escaleiras un espectro non poético e antimaxia, conquerido para a ocasión, dos medos ocasionais, con ou sen velenos, lixivias ou aceiros, inoxidables ou sí. Persianas que se baixan nas confituras da tarde. Tambalean as rodas no asfalto mentras o meu desexo queda reducido a cachiños incrustadiños no meu cerebro adormecido pola amapoula da miña inacción. Cova de Japanís, Tsunami delirio. Rezar con cinturón de seguridade non prevén sobre ocasos. Lóxicas matemáticas, de visións mareantes, co padal gris, de murallas separadoras, desterro interior, olladas alleas. Viaxamos polas ladeiras dos desertos máis cheos de area e de espantos e as nosas bágoas non chegan para paliar a sede dos nosos dromedarios que xa sucumben no torbellino da treboada. Depende de como baleires ou enchas a túa alma, así reproducirás na túa cara distintos relevos e cartografías, sucos lunares, cheiras e manchas. A cara non é o espello da alma. A túa cara está no espello xiado, ardendo. Quedei empapelado de papel queimado, despois mollado, peleime de frío. E quedei espido, de papel, espido de pel, queimado e mollado, ata o fondo da miña alma, Corpus Christi sen pel. Esta era unha persoa que non quería mazá, prefería seguir tendo sede ata crucificarse no mar. Oito estrelas fugaces. No hipotálamo de Edipo hai un cabaleiro da triste figura que lle lembra a seu pai. Río, logo flúo. O pensamento xenérase na escuridade. Cando se precipita, ve a luz. No cruce de camiños fixen unha elipse e convertinme en labirinto. Onde houben, hóuboas, habías, haberías, haberá, hainas. Líquida cera da vela transitoria. O lume non che queima, mais cando apaga a chama, cesa o teu torrente, quedas petrificada, agardando unha nova faísca de luz, para seguir transcorrendo ata a consumición. Non sei estar, non sei ser, non sei parecer, non son eu, non parezo eu, non estou eu, non son o que ves, non son o que son, non son o que estou, non son o que parezo. Parece que non son, parece que non estou, parece que non parece, que son, que estou, polo que parece que non sei estar, sei ser, sei parecer, cando estou, cando son, cando parece que sei ser, estar e ata parecer. O bosque, o arume, os cornos da vaca loura, o musgo, o liquen, o cogomelo, o xabarín, o raposo, as lianas, os paxaros, as abellas, o horizonte, o teixugo, o río, os penedos, as follas verdes e secas, o lobo, a ovella, a arañeira, a margarida e moitas flores máis, o toxo, o humus, o fume, a terra, todo soa fantástico comparado co meu iPhone. Comecemos polo principio. Quen es ti? Ese son eu. Quen? Eu. Que fas aquí? Estou aquí porque non estou alí. Ou sexa, que estás aquí temporalmente, como todos. Estou agradecido de todos os xeitos por estar aquí, pero teño que recoñecer que gostaría de estar alí. Como? Gostaríache de estar alí? Entón non es como os demais. Quen es ti? Son eu. Quen? Eu. Ninguén, agás as excepcións quere morrer. Ti si, non. Entón por que queres estar alí? Porque alí non é aquí, claro está. Alí está a miña verdadeira vida. Ah, comenzáramos polo principio. Co que si quero estar aquí e ti alí. É doado poñelo en común. Sal alí, non podo máis que agardar. A que? A recuperarme de estar aquí. Ah, acabáramos sen comenzar polo principio. Non humano. Para ganarse o pan, un animal non ten que traballar. Non paga funeral un animal, aínda que o vaian matar. Un animal só va ata o final, non fai deporte xamais. Ataca ou defende pola prole, por supervivencia non sabe de crueldade, non fai a guerra o animal. As pragas do animal non son comparables ás humanas e sempre son potenciadas por estas últimas. Un animal non xenera residuos, que non sexa abono, está no ciclo natural do paraíso. A hecatombe humana propicia a hecatombe do animal, nunca o contrario. O animal voa, repta, trota, anda polo mundo, o humano móvese sentado e contaminando. O animal está chegando ás cidades, non hai lugar xa tranquilo para el. O humano documenta cos seus dispositivos esta graza rareza. Despois de todo, o animal descansa. Despois de sogar, cazar, comer, o humano procura constantemente o estímulo da sustancia e a luz artificial. O coñecemento do animal é sobre a terra que pisa, o arrecendo da chuvia a terra seca, árbores, ríos e mares. O pequeno e o grande, sempre o impulso, sempre o instinto, os sentidos e o aire. O coñecemento do humano está reducido a uns 26 caracteres aproximadamente. Sempre se fala de enfermidades heredadas polo animal, pero non se comentan normalmente as enfermidades do humano, que levan aniquilando exponencialmente ao animal. O humano explota, leva explotado ao animal para todo tipo de cousas. Por beneficio propio di que o animal que ama ao animal. Explótao, tortúrao e cómeo. Se non lle sirve por outra cousa, mata, aínda que sexa por un suposto pracer, ao animal, ou xoga con el ata extenualo e matalo, experimenta con el, festexa e tortura con el, caza e pesca animais no século XXI, abandona animais que dicía amar, emprégaos policialmente, emprégaos nas súas guerras. O secreto da tenreira está no matadoiro, mais podémolo imaxinar. Juf, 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 juf. Quen queira, aínda que non teña papel, faga o sonido que máis lle preste agora mesmo facer. Podes berrar, podes facer o que queiras. Veña, everybody.